É certo que prevemos a resposta que vai a obter esta proposición non de lei. Eu estive a pasada semana falando con algúns profesionais e visitando o Centro de Saúde do Temple en Cambre, e realmente decidimos traer igualmente esta iniciativa porque a verdade é que, escoitando as respostas que dá a Consellería de Sanidade e que deu pois a unha interpelación do Grupo Socialista no pasado pleno, Consellero de Sanidade, e que xa deron nalgúnha outra ocasión en materia da cobertura da pediatría e das ausencias en atención primaria, realmente creo que temos que insistir neste tema. E o digo porque, lamentablemente, eu esperaba escoitar algún tipo de resposta de algunha medida a medio plazo e a longo plazo que teñen sido reclamadas nesta comisión e mesmo trasladar algunha proposta por parte dos diferentes grupos, e sin embargo simplemente se restringiu a trasladar que é o que van a facer de maneira urgente, unha circunstancia que motiva as desconfianzas de pais, de nais de noso país e dos grupos parlamentares neste caso, e dos profesionais evidentemente, porque moito nos tememos que estas medidas en vez de coyunturais pasen a ser medidas estruturais que condicionen a atención pediátrica no noso país. No Concello de Cambre ten sido inaugurado en 2016 o Centro de Saúde do Temple, que dende o seu inicio non colmaba dende logo as expectativas e as promesas que se tiñan trasladado por parte do centro. É dicir, existían deficiencias na propia estrutura que reclamaron xa a movilización o mesmo día da apertura do centro. Unha inauguración que se deu en plena campaña das autonómicas e que desgraciadamente pon en evidencia como xa temos denunciado noutras ocasións, en moitas ocasións, os poucos centros de saúde que se fixeron foi para cumprir con eses fondos estruturais FEDER que existían naquel momento e que se ian perder, caso o que aconteceu no Concello de Gondomar, e como ademais se aproveitaron para abrir en época preelectoral, algo que xa estamos bastante acostumados e que non sería máis que unha anécdota se polo menos os servizos estivesen correctamente dotados. O que pasou dende o inicio é que, pese a presumir, como aconteceu noutras vilas, das características, fai pouco pois falamos do que acontecía tamén en Marín, por exemplo, das características que tiña o centro, realmente non se cubriu axeitadamente cos profesionais necesarios. Caso é da quenda de pediatría de tarde que dende entón leva sin cubrir, e que motivou que xa fai un par de anos se reclamasen ou se recollesen sinaturas por parte da veciñanza reclamando esa quenda. Primeiro, para facilitar a conciliación da vida familiar e laboral, como evidente que é necesario si queremos, dende logo, facilitar pois que mellore a situación demográfica do noso país. E en segundo lugar, e tampouco menos importante, porque o Concello de Cambre é un concello que continúa crecendo en poboacións, fundamentalmente, máis que o concello en sí, ese barrio do Temple onde está situado o propio centro de saúde, onde hai unha poboación bastante nova e que, no que se pode prever, a necesidade de pediatras no presente e tamén no futuro. Nos apreguntamos tamén por escrito por esta cuestión, que foi respostada por parte da Xunta de Galicia, trasladando que existían, nos tiñamos un dato superior, eles recoñecen alo menos 1000 tarxetas de menores de 15 anos e consideran que unha ratio axeitada para un profesional. Sen embargo, as ratios que entendíamos, porque ademais seguimos sin ter, que xa se pediron en algunha ocasión cales eran as que entendía a Xunta de Galicia que eran as axeitadas, están en torno aos 850 nenos e nenas por pediatra. O problema non se queda aí e por iso decidimos traer igualmente a iniciativa, ademais de que conta con outros puntos que ahora explicarei, senón que non está existindo unha cobertura como en moitos outros centros que derivou que durante en decembro, durante a época de Nadal, un pouco previa, foi o principio, creo que durante a ponte de Nadal, se quedaran no centro sen pediatra, obligando a retrasar as citas de algunhas revisións e de algunhas atencións de menores. De feito, a prensa recolleu algúns testemunhos de persoas, de pais e de nais que tiñan que deixar os seus fillos e fillas sen revisión durante varias semanas, perdendo a revisión, nalgún caso, dos 6 meses, a consulta coa súa ou co seu pediatra, porque había un retraso
derivado da non cobertura desas vacacións. Nos entendemos que esta situación non é aceptable. Hai un problema que se está estendendo por todo o territorio galego e alén da reclamación que fai a veciñanza e que nos trasladamos aquí de que é necesario un profesional máis na quenda de tarde, que consideramos que é necesario xestionar de xeito eficaz a cobertura das prazas durante as baixas ou as vacacións, porque non é asumible que os nenos e nenas de ningún concello se queden sen atención pediátrica por mor da mala xestión da Xunta de Galicia. Que pasa coa fisioterapia? Bueno, o centro infradotouse, como dixen, dende o seu inicio. Hai só unha persoa para atender toda a atención de fisioterapia nesa zona de Cambre, que ten unha lista de espera de bastantes meses. Bastantes, ahora me vou a explicitar cantos son bastantes meses. No caso dos doentes de carácter preferente, se están vendo dentro dunha marxe de 3-6 meses, no caso dos preferentes. Os máis urxentes, os de carácter moi urxente, que non existe esa categoría a hora de calificálos, pero os máis urxentes son... Sí, hai moito ruido. Hai unha atención de 3 meses. É dicir, un doente preferente que tiña que ter unha atención temperá para evitar un empeoramento da súa situación física relativamente curta no tempo de algunhas semanas ou como moito dun mes, están vendo entre 3-6 meses. Para unha valoración, solo a valoración, sin ningún tipo de tratamento, como mínimo se tarda mes e medio. Este centro de saúde atende a doentes de Cambre e de Carral para atención de fisioterapia. A partir de aí, estes son os preferentes. Os ordinarios teñen esperas incluso de un ano para as súas atencións. Isto é totalmente contraproducente, contradictorio, coa necesidade de atención temperá en fisioterapia. E por poñer un exemplo, noutros centros semellantes hai, pois, como mínimo, dous profesionais noutros centros que teñen a mesma cantidade de doentes ou de poboación susceptible de acudir, como pode ser, por exemplo, o centro de saúde de Culleredo, que atende unha poboación semellante e ten un profesional en quenda de mañán e un profesional en quenda de tarde. Polo que nos trasladan, están entrando, hai un incremento da demanda asistencial, se está cuadriplicando nos últimos anos, entrando 80 novos doentes cada mes. Eso significa que a lista de agarda cada vez é máis grande e que están vendo absolutamente de todo. Doentes neurolóxicos, non graves, pero doentes neurolóxicos, doentes con prótesis, fracturas, nenas e nenos, doentes con problemas respiratorios e, polo tanto, están abarcando a un montón de doentes diferentes con unha lista de espera crecente, con un problema relativo, porque ao final a xente termina indo, como sucede en outros centros, a privada, porque non ten unha atención na pública, quen a pode pagar, e realmente hai un problema de inequidade na asistencia e unha diferencia con outros centros de saúde. Nos, nesta iniciativa, creemos que a dotación que se solicita é a mínima para un centro destas características. Estivemos falando coas profesionais e cos profesionais pois recentemente, estes últimos días, e realmente consideramos que este tipo de circunstancias dan a medida en que está a atención sanitaria no noso país. No caso da pediatría, xa digo, a xustificación é que non hai profesionais suficientes para cubrir e sempre estamos coa mesma cantinela, sin que, desgraciadamente, como acabo de dicir, se dé ningún tipo de medida a medio prazo para que teñamos máis profesionais a dispor para sustitucións e para sustituir as persoas que se van xubilando. Pero que no caso da fisioterapia hai profesionais suficientes en paro e que queren traballar e que poden traballar porque están nas listas de garda. Sin embargo, non existe ningún interese por parte da Consellería de Sanidade, ou polo menos foi así ata o momento, en incrementar unha atención que é básica para recuperar a actividade e as capacidades funcionais das persoas que teñen algún problema físico, e dende logo entendemos que pois, unha dos aspectos básicos, ou deberá ser un dos aspectos básicos na carteira de servicios no noso país. Polo tanto, atendendo estas circunstancias, traemos hoxe a proposición non de lei, repito, coñecendo seguramente as valoracións que se van a facer o respecto fundamentalmente da pediatría. Máis nada por agora. Moitas grazas, señora Solla, polo grupo do BNG.